Vale, estamos grabando de novo. É que dimlle a gravar e non gravei. Iso non vale. Vamos a empezar de cero. Vamos a empezar de novo por última vez. Ti naciches no 36 agora. No 36. No 36. Naciches un mes antes de que empezase a guerra. Non sei, porque non sei en que mes Pero sei no eu. Entonces, o teu país se vai a guerra. Papá marchou para a guerra, e nós quedamos, e máis outro irmán pequeno que tiña, maior que a min, 2 anos. Quedamos con a tía, na casa da miña tía, e máis con mamá. Vale, e recordas que o teu pai ven da guerra porque que lle pasou? Veo con permiso. Por que? E cando chegou ali ao eirado, iso recordo como se fora os, e tiría 3 aniños ou 2 aniños, ou así, e desnudouse ali, e ali tiña unha caldeira grande, meteron a roupa a tía toda ali, colgaron cunha carrucha, e ali ferveron aquela roupa toda, e papá duchouse ali, e marchou desnudo para arriba para casa. Porque que tiñan a roupa? Viña de bichos. Sí, ¿no? Chinchas, pulgas, garrapatas, piollos e de todo. Pero viu porque tiña a bala no estómago. A guerra viña con bichos, traía comida non traían, pero bichos sí. Pero viu de permiso porque tiña a bala no estómago. Viña, veu de permiso pola bala. E quitaronlle aquí. Sí. E unha vez que estuvo ben, marchou outra vez. Guerra outra vez. E recordo nós estar no balcón, que a casa tiña un balconcillo para baixo para o río, e papá marchar como un ralo ao lombo, un ralo, depois que eu estou vendo, grande, alto, ao lombo, aquilo ao lombo, e por lá para diante, coitadiño, non miraba nin para nós, porque e mamá a chorar e a nosa agarradiña ela. E logo cando volve? Cando termina a guerra? Despois cando terminou a guerra. Pasado un tempo despois che contaba anécdotas. Cando terminou a guerra, viu? Entonces él quería comprar unha casiña del. Quería comprar unha casiña. Entonces foi cando comprou esa casiña na pedra, pero era unha casiña moi pequeniña. Moi pequeniña. Nós estábamos todos juntos ali. Como era a casa? Pues pequeniña. Pero describe por dentro. Só era unha cociña e unha saliña. E dormides todos na sala? E todos dormíamos naquela saliña. Como no chan? Tiñedes camas? Non, tiñamos 2 camas e un colchón. É un colchón así para dormir. Pasabades menos frío ao dormir todos juntos? Claro, pasabades... todos juntos. Non tiñamos frío. Era unha casilla moi pequeniña. E o baño onde era? Que? O baño? Aí tiñamos un retrete. Sí. Na pedra, aquela casa pequeniña, tiñamos un retrete. Que en cambio, noutras casas, con ser casas grandes, tiñan un buraco. Tiñan un buraco ali fora, e unha tabla en riba, e iban ali. E en vez de papel higiénico, que había? Que? Que se usaba en vez de papel higiénico? Hai papel higiénico, un carozo. Que é un carozo? Un carozo do millo. Sí? Poñan ali un cestiño de carozos. E despois andaron reciclaban, non sei por qué. Sí? Como? Non se queimaban despois os carozos. Non servían para queimar. Pero ti colles o carozo, limpiabas o cu e logo estaban noutra cesta? Non, claro, estaban ali, que sei onde, xa non recordo. Cantos carozos se necesitaban? Bueno, iso houve moitos anos, Iso houve moitos anos, porque eu cando me casei en poucas casas non había retretes. Pero era común o dos carozos? Ou noutras casas igual tiñan follas de... Non tiñan folla non, que a folla lastimaba, chico. O carozo, o sacario, me puñaba no millo. Sí. E o carociño puñano ali. E cun carozo daba para limpiarse ou necesitabas máis? Eu xa non recordo, Porque non había un periódico. Nós ali na pedra ainda tiñamos algunha vez algún periódico, porque había o cura, vivía o cura ao lado da nosa casa, vivía o cura. Entonces ainda nos regalaba un periódico, pero non sei, mamá tiñamos un louceiro, nunca un louceirinho, e puño ali, facía como as vainicas, recortaba así a piquiños, e puño de adorno ali. No ceirinho aquel. Se non tiñamos platos, non tiñamos tazas, porque se rompían. Viña ao serralleiro, puñolle unhas grapas á taza, unhas grapas aos platos, unhas grapas, sabes que son grapas? Sí. Son grapas. Entonces, cando volve o teu pai da guerra, aí empeza a traballar de madeireiro. Foi cando viñamos para a pedra, cando comprou a casiña na pedra. E empezou a traballar de madeireiro. Xa tiña o boi, mercouno, como fixo? Cando comprou bois, non sei como faría. Se tiría el carto, se ellos prestarían, iso non recordo. Eu recordo que era moi pequeniña, con 4 anos, malamente preguntaría a meu pai. Sí, aí foi onde nós nunca tuvemos leite. Non, nunca tuvemos unha vaca. Non. E traballábamos os campiños que a xente non quería. Entón, iso, fiquiño. Vale. E despois ainda partíamos a mitad para nós e mitad para o que nos daba os campiños. E contame por que non ibas á escola. Non iba porque tinha que cuidar a meus irmáns. Mamá levantábase a mañán e ao mellor dicíame
non sei que me dicía, para que fixera, e eu quedaba a dormir e xa non me acordaba de nada. E despois, cando me levantaba, mentre meus irmáns foron pequenos, cando meus irmáns tiñan 7 anos, 6 anos, pero eu era máis grandía tamén, entonces eu levantaba meu, e se lle facía o caldo, fariñáballe caldo, hasta puña caldo ao lume nunha ola, facíamos o caldo nunha porcelana moi grande, con verdura picada, uns feixonciños e un chisquiño de unto. Sí, iso sabémolo, xa, porque é dos vídeos que máis lle gusta a xente, como faz o caldo. Como faz o caldo xa non lo contaches outra vez no outro vídeo, pero falamos da escola. Como estudiabas na escola? Saías pola ventanuco? Pois eu collía meus irmáns e puñame na ventana da escuela. Había unha ventana, como era no baixo a escuela, e daba a nivel do torreiro. A ventana estaba a nivel do torreiro. As portas da escuela estaban por abaixo. Si tiñas a escola, estaba ao lado da túa casa. Na mesma casa onde eu me puña na ventana. E non aquela ventana abríana porque eran lá para 60 ou 70 raparigas. E unha maestra sola. Entón todo era cantado. E que escoitabas pola ventana? Eu pola ventana, pois, oía a religión, a tabla, os mapas. E a multiplicar, como aprendíades, entón? Iso, despois aprendín a sumar. Cal era o cántico? Pero entón, claro, un día que iba á escuela, como xa sabía a tabla, pois enseñaron a sumar. Pero recordas algún cántico que facían ali? Cánticos era cantar a tabla. Sí, pero como cantaban? 8 por 1 es 8, 8 por 2, 16, 8 por 3, 24, 8 por 4, 32, e 3 por 1 es 3, 3 por 2, 6, 3, 9, 12. E logo as provincias, non? Bueno, Andalucía, como era? Eu miraba unha rapariga que se puña na escuela dentro con unha vara. Entonces, para darlle vareazos aos nenos. Tiña un nenos. mapa adiante, pero eu que sabía o que era o mapa. Entonces, claro, puñanse Andalucía 8, Huelva, Sevilla, Cádiz, Málaga, Granada, Almería, Jaén y Córdoba. Sí. Después Madrid 5, Madrid, Toledo, Ciudad Real, Cuenca y Guadalajara, Galicia 4, Coruña, Lugo, así todo cantado. E esa vara era por si se portaban mal? Esa vara eu que sabía o que era, ningún mapa tampouco. Eu miraba aquela rapariga, unha das maiores, das que sabían, que se poñían dicíndolle as outras dentro da escuela. Pero eu non sabía o que estaba facendo. Eu miraba desde afora. Era común que houvese bimbios nas clases por si os nenos se portaban mal. Había bimbios nas clases por si os nenos se portaban mal. Pero a maestra nunca nos deu un bimbio. No? No. Tivemos unha maestra que era de Mañufe, chamaballe Doña Carmen. Sigue falando, Conta. Parece que era. Vou ver se me sigues no plano. Esa muller nunca nos castigou. A veces botate por máis adiante. Nunca nos castigou. Nunca nos castigou. Castigábanos de rodillas. A min porque a veces, porque eu claro, eu como non xogaba na casa, que non tiña con que xogar, cando iba á escuela, a veces si pensaba que iba para xogar, entonces a veces castigábame de rodillas. Castigábame, nunca nos pegou, nunca. Era buenísima persona. E nos enseñou de todo, que eu con todo que non fun á escuela, porque non fun á escuela, non podía. Eu escapaba a mamá á escuela, pero ela íbame buscar, porque tiña marchado ao campo, éramos moitos pequenos, porque eran todos pequenos. Eu tiña 4 anos cando naceu miña irmán, despois tiña 6 cando naceu meu irmán, despois tiña 8 cando naceu meu irmán. Con 8 anos eu xa cuidaba 3 irmáns, e despois saiu a minha máis pequena. E a máis pequena, cando me casei, non quería ir con mamá nin con papá, quería vir comigo. Ana non quería ir cos pais, e os outros, máis ou menos tamén. E contábache o tu pai algunha anécdota da guerra? A mí non me contaba nada. Quen pode saber son miñas irmáns, da guerra, porque eu con 18 anos caséme e papá non paraba na casa e mamá tampouco. Eu facíalle papas, eu facíalle caldo, eu facíalle para comer en eles. Pero era un tema tabú a guerra? Que? Era un tema tabú? Era un tema tabú. A vos decían non se pode falar mal de Franco ou de alguén? No, nunca, maestra. Bueno, buenos días, como está usted? As curas, había que saludarlos. Buenos días, como está usted? Se pasabas por la Guardia Civil, igual, saludar. Xa ti tiñas un medo que de medo. Eu pasaba moito medo porque daquela viñan moitos gitanos, carros de gitanos por aquí. Eu pasaba moi mal cos pequenos. Eu cando miraba vir o carro dos gitanos, xa escapaba cos pequenos para casa. Sacullía a meus irmáns, entón xa iba para casa. Metíame dentro da casa e cerraba a porta porque tiñamos moito medo. Os gitanos, sí. Ahora que a Guardia Civil tamén tiñamos respeto, moito medo tamén.
Pero a maestra esta enseñounos a todo. Enseñaba os que iban á escuela, pero os que non íbamos e queríamos aprender tamén enseñaba. Porque ela dicía que nunca se podía chegar ao mostrador e colocar os codos encima do mostrador. Nin nunha mesa para comer tampouco. Por qué? Porque non, que era unha falta de educación. Que había que comer cos brazos para baixo. Pero ahora podes polos, estamos falando. Sí, agora chegas ao mostrador e todos os rapazes se tumba. Xa non se poñen así directos, van para diante nos mostradores. Iso, doña Carmen... Pero se escondes os brazos é que escondes algo. Que escondes algo, sí. Claro. Entón, que ponste cómodo tumba. Encima da mesa que non se podían pôr os codos. Había que comer así que as mans, así. Non comer cos brazos encima do mostrador. Da mesa tamén. Entón, a escola nunca foches, pero aprendiches do que escoitabas. Eu oía, porque eu ainda, o pouco que fun, aprendín. O pouco que fun ainda aprendín. Un pouquiño, que eu non sensiría en todo o tempo que fun á escola, porque eu cando salí da escola, eu ler e escribir non sabía. Como aprendiches? Eu sabía as tablas. Eu sabría as cuentas, porque me explicaron, e como sabía a tabla, aprendinas. Pero ler... E ler e escribir, entón? Como aprendiches? Escribir, non. Escribir levei moito traballo para aprender, porque ainda hoxe me gustaría que me enseñara. Porque eu non sei, antes de que se pone H, non? Como agora, pois leva un H no medio. Sí. Antes de B e P se pone M. En vez de por Amparo, pois Amparo para con a M, non é con a N. Porque antes de B e P, que pois se puña M. E eles aprenderon nos libros, porque había uns libros en barallo, moi bons libros había ali, moi bons. E roubaronos todos, porque cando minha tía marchou para América, aquilo quedou todo abandonado ali aquela casa. E había libros e manuscritos, había ali de todo, levaron todo. Non se sabe quen, pero nós non. Nós non tiñamos ningún. Os teus irmáns iban ao colexio, non? Non foi ningún dos teus irmáns ao colexio? O colexio non foi ningún dos teus irmáns? Meus irmáns todos foron á escola canto quixeron. Non estudiaron porque despois entonces eu xa cuidaba a meus irmáns, pero despois eles xa iban á escola. Xa empezaron a ir á escola, pero eu tiña que quedar para facer a comida, para cuidar da casa. E meu irmán con 15 anos xa marchou para América, máis vello. E eu daquela tiña 13. E ainda naceu a máis pequena. Con 13 anos naceu a pequena. Eu tiña que quedar para cuidala. Entón, cando fui á escola? Cando era? Como eran as festas? Cando as festas aquí eran en verán, non? Dúas gaitas. Sí, as de San Roque. Un pouco unha caixa. Era o que había en Honda. E había moitísimas festas. Había o Cristo, o Corazón de María, o Corazón de María, o Corazón, a Inmaculada Concepción, había de Corpus. A de Corpus era entón viña unha banda de música. E para de Santiago tamén viña unha bandiña de música. Para as outras, unha gaita, unha caixa, a tocar ali, sabellábamos seguido. Bueno, pasaba de lo ben ali. Ahora que sí, mira, había unha tela que lle chamaban como lle chamaban a tela? Lanilla. Era a máis barata que había, a lanilla. Entón facíanos uns vestidiños e quedábamos así polo corpiño para baixo, así esperfechadinos, porque a lanilla era unha lanilla finiña. E despois había percal. O percal entón era máis ticiños a xente que tiña máis un pouquiño. Entón facían un vestidito de percal francidiños e quedaban bonitos. E despois había rayón. O rayón xa era unha cousa máis cara. Xa era un rayón. Era unha cousa parecida como se fora un crespón. Pero non era rayón. Depois había o crespón. Entón o crespón xa era para ricas. Un vestido de crespón, mira, aquela estrenou un vestido de crespón. Crespón. E eu de percal. O de percal a mí gustábame porque eu era delgadiña, facíamos un francidiño e quedábame moi bonito. Había moita modista. Mira, aquí en Morgadás, canta modista. Todas eran modistas. As que non querían ir a traballar, modistas todas. Eran todas, cosían todas. Contame anécdota de cando ibas a Gondomar andando. Despois, con 8 anos, con 8 niños, mandábamos a buscar a ración a Gondomar. E non había carretera. Esa carretera non había. Eu iba pola torre.
E a torre era un camiño fondo, cheo de agua. Eu iba en zapatillas. Entón sacábamos as zapatillas para pasar a agua. E despois puñamos as zapatillas adiante, máis adiante. Ainda se vou por ali, non sei onde estaba. Onde había agua e onde non había. E despois íbamos a buscar a ración e viñamos pola torre outra vez. E o malo que íbamos a buscar a ración, íbamos a buscar un pan, dábanos un pan negro con meio. Eran dous panadeiros, un era o cañón. Pero era forno de leña, estaría mellor. Se mirar mellor. a hoxe, no queimaba eu. Un era o cañón e outro estibaleiro. Dúas panaderías, que eran da ración. Xa se dedicaban eles ao pan para a ración. Ou polo menos é o que nós mirábamos ali. E un negro daban aos pequenos, porque non procesaban os grandes ni o levaban. E despois, por suerte, gran suerte, puso o cristaleiro unha panadería. Entón, cando chegábamos a buscar a ración, poñámonos todos á porta. Ele non abría a porta aínda. Pero cando abría a porta, a panadería, dicía, primeiro os pequenos. Primeiro que entren os pequenos. E o mellor pan era para os pequenos. Sabes? O cristaleiro. Pero os outros, nos queimaba eu tamén no forno. Porque se lle protestabas, sabes o que te dicía? Se quer levar levio, se non deixo quedar. Xa. Eso estaba. Se non o quer, deixo. Como foi cando che mandaron a levar a E meu pai, nunha ocasión, non tiñamos pan, e dixeron, fai fariña de carozos, que cos carozos podese facer fariña. Sí, falando. Que? Conta. Entonces se vai meu pai, machucou, e depois que estou a mirar, machucou os carozos, machucou todos con martillo, machucou, e marchou a moer ao muíño, e fixo unha fariña, un farelo, e tirou aquel farelo, amasaron, e conforme van a meter no forno, salta o lume nele, aí vai, pá. Iso sí, e de nuevo. Iso vino eu, Claro, ele fixo un farelo, non era fariña, era farelo de carozo. Xa, contame a historia cando foches a vender a vaca ao ali. Cando fui a vender a vaca? Sí. Cando me casei, con 18 anos, e vim aquí para esta casa, entón, aí xa sabemos que estaba aquí, e vim para a casa do meu home. E entón, tiña unha vaca, e querían que a fora a vender. Eu nunca fora á feira, eu nunca entrara, eu nunca fora a vender ningún huevo. Na nosa casa non se vendía nada, porque nada había que vender. Quería que fora a vender a vaca. E daquela eran por reales, non había, eran 4.000 reales, eran 1.000 pesetas, pero eu con todo o que non sabía o que eran 4.000 reales, porque nós íbamos ás festas, e unha docena de rosquillas valía unha peseta. Pero para xuntar a peseta, había unha rapariga que tiña un criado, e esa sempre levaba 2 reales, a 1 real, 2 reales. E os outros 2 reales para xuntalos nós de perras, que eran 5 perras, porque unha peseta eran 10 perras, 10 perras era unha peseta, e 2 reales eran 5 perras. Entón esta sempre levaba 2 reales, como era rica, levaba 2 reales. E nós, para xuntar as outras 5 perras, tiñamos que xuntarnos 5. Levábamos unha perra cada unha, e comprábamos unha docena de rosquillas nunha festa, e íbamos a mellor, en vez de eran 12 rosquillas, pero a mellor éramos 3 ou 14 raparigas. E había que repartilas, as rosquillas. E a historia da vaca? Que? Iso primeiro das rosquillas. E despois, aí entón eu aprendí a que eran reales, non? Vale. E a vaca, cheguei con ela, marchei eu con ela á feira, pero eu falara con un señor que había aquí, que se andaba algo na feira, para que me axudara a vender, porque onde vou eu que non sei. Pero bueno, marchei. O señor non aparecía, e feirantes, todos que había na feira, a vaca era moi bonita. Era unha vaca do país, estaba preñada, preciosa. Unha vaquiña moi bonita. E conforme entrei, os feirantes todos detrás miña. E señora, venda má vaca. E chegaronme a 12.000 reales. 12.000 reales me daban pola vaca. Pero vai unha señora daqui, unha veciña, vais a vender a vaquiña. Esta vai unha americana para túa sogra, miña filliña. Entón vais a vender a vaquiña, sí. Pero entón enteraron os feirantes da que a vaca era miña. E empezaron a palpala e dicirme que estaba enferma.
E estaba enferma. Estaba enferma, Estaba enferma, Eles estaban enfermos, sí, na cabeza. Os feirantes, mira que son os feirantes. E tuve a gran suerte de que eu conocía un señor que era feirante e estaba mirando todo por detrás de mí, no, porque a feira de Gondomar era toda en campos, e había valados, así, para arriba. E un señor estaba detrás miña. E díxome así, bateume no ombro, e díxome, mira, queres deixar a vaca, queres me dar a vaca polos 12.000 reales? E eu dixenlle, sí. Pois mira, sin que nadie se entere, préndela alá nun pino. Había uns pinos, alá non diante. Eu, cando mirei que tal, eu deixen, pero que despois mataba, cando sacaban de marchen ca vaca, peleaban uns cos outros. Todos querían a vaca. Para estar enferma logo querían, non? Sí, pero non, claro, despois xa non me daban nada por ela porque estaba enferma. Pero despois querían. Entón, dixen, quen a comprou? Quen a comprou? Quen a comprou? Ninguén sabía, non dixen a nada. Marchen, prendín a vaca, logo chegou tal señor este, Barreira este, e deumos ao home, eu como conocía, a esa vendiño. Porque ese señor conocía de baixarnos para Gondomar e ir de ir a Gondomar á feira. Eu só conocía. Porque lle morrera unha filla que se lle parecía a mí. Ese home tiñame como se para. Como lle morrera a filla, pensaba que era eu. Pensei, digo eu. E despois, chamaban o taberno, xa que o señor era alto. E despois, el levou a vaca, como pagou nula. Entón, cando veo Barreira, compramos outra por 18.000 reales, con a cría. Pero eu dixenlle, mire, eu se me paga usted, eu levo a cuido. Para eu máis vaca a vender á feira, non veño. É unha vaca miña, non a quero máis. Non. Mira, gañamos naquela vaca, eu máis o el, señor, eu chegou aquí, a vaca cuidena ben, e enseguida a cría me deu 6.000 reales, e a vaca me deu os 18 mismo, que me custara a vaca máis la cría. E podía gañar eu 6.000 reales, e tuvenos que partir con el, pero eu preferi non así. Onde se facía esa feira? Aquí en Morgadóns? En Gondomar. En Gondomar. Ali onde está ahora. Vale. Dos pequenos, frente do instituto. Frente do instituto. Ali era a feira de Gondomar. Pero claro, que estaba acostumbrado, xa conocía o gado, xa conocía os feirantes. O que eran os feirantes aqueles? Porque eran feirantes. Xa tiñan nombre de feirantes. Sí. Entonces, claro, miraron a mí unha cría con 18 anos, que non tiña defensa de nadie. Non, a coña mía, viñeme cola para casa. Claro, non daba leite. E eu quería unha vaquinha con leite, eu quería leite. Porque tendo leite nunha casa, non había fome. Xa. Tiñas leite, tiñas pan. Aquí pan había bastante. Ya. Porque aquí había moitos campos. Aquí tiñan moitos campos. Entonces, claro, aquí había pan, había. E vendo leite, xa non había fome. E con cantos anos é a primeira vez que vas a Vigo? Cando fui a Vigo foi que papá tuvo unha neumonía. É a primeira vez? Foi a primeira vez que eu fui a Vigo. Por que fostes con el? Non fui con el, fui eu sola. Papá colleu unha neumonía. Sí. E non había para curar. Papá temblaba. Estaba na cama, pero temblaba a cama máis el. A fuerza que tiña de fiebre. Pero había que facía falta penicilina. E había que buscarla a Portugal. E non tiñan cartos. E papá tiña ali un talón para cobrar. Entón mamá fixo unha saquetiña dun pantalón de mahón vello de papá, un pantalón de mahón, que era unha tela parecida a vacara, pero chamabanlle mahón. E cortoulle nunha perneira, un pedaciños, dunha perneira, un pantalón vello. E fixo unha saquetiña. A José, de noite, a man, e fixo unha saquetiña. E deu-me aquela saquetiña co talón dentro. E levou-me ao coche de línea, con 12 anos. Tiña eu 12 anos. E levou-me ao coche de línea. E papá díxome, mira, filliña, ti chegas a Vigo e o coche vai parar na Falperra. A Falperra, sabes onde é a Falperra? Pois hai un pozo ali, é unha fonte. E despois sigues por ali para arriba está o ayuntamiento, agora lá de arriba. Antes estaba na pedra, pero agora está aí. Onde está o ayuntamiento agora? O Castro. Vale, sí. Hai unha fonte, unha carretera que se baixa por ali, indo polas camelias, baixando. Agora sei non eu, pero naquela non. Aquela era un coche de línea que había, que pasaba por aquí ás 8, salía de Couso ás 8 menos cuarto, e ás 8 pasaba por aquí, ás 8 da mañá, e iba hasta Falperra, e da Falperra collía a 1 da tarde, e traía a xente para cá toda, hasta Couso solo. Era o único autobús que había.
Dicir, saía aquí ás 8 da mañan e volvía a 1 á tarde. E volvía a 1 E a noite non había ningún autobús. Despois máis pa diante, empezou a haber un ás 3 da tarde para Vigo, e viña a noite bajar outra vez. Entón, despois, cando era eu mocita, acordo a ir con miñas primas para comprar así alguna tela para roupa, para vestir, xa eu era máis grandinha, xa tiña 14 anos, entón iba con as primas miñas a Vigo a comprar tela para facer un vestido. Pero cando eu fui buscar o talón a meu pai, cando fui cobrar o talón, tiña 12 anos. E eu fui no autobús hasta a Falperra. Na Falperra díxeme meu pai, ti baixas por ali para baixo, para aquela carretera para baixo. E alá baixo vas mirar un oliveiro, que ainda creo que está, na Paseo de Alfonso. Alá dentro, Sí, que está olivo. Ti alá baixo vas mirar un oliveiro. Sí, olivo. Vas dereito ao oliveiro. E polo oliveiro para baixo, sigues para baixo sempre, para adiante sempre. E vas a mirar un edificio grandísimo, non sei se agora está, se non está, un edificio moi grande no medio, e por un riba unha calle, e por baixo outra calle. E ti entras naquele edificio, entregaslle esta saquetiña. Papá me dixo así, eso está moi maliño. Me dixo así, eu cheguei ali, un medo negro, a mellor, porque un talón que me iban dar cartos. Se me daban ben, se me daban mal, preguntáronme como non iba papá. Papá compraba, vendía moita leña daquelas, vendía leña. Antes iba co carro. Papá iba co carro da leña a pé, desde aquí a panificadora a Vigo. Marchaba de noite, toda a noite, cos boiciños cargados coa leña a panificadora de Vigo. Pero daquela, cando eu xa tiña os 12 anos, cando eu fui comprar o talón, xa levaba uns camións que había que chamaban o Poeta, daqui de Valladares, hai uns que había aí en Valladares, que tiña un camión pequenote, así non moi grande. Entón levaban a leña. E eu fui cobrar o talón aquel. Meteron os cartiños na chaqueta, e despois dixo, pim, pa, que pafa. Onde estaba o oliveiro, e ali senteme. Había uns asientos. Porque eran as vistas aí, ainda sai agora, ali para... Sí, claro, sí, na zona do olivo. Sí. E senteme ali, hasta esperar o tempo que a 1 da tarde salía outras para Morgadans. Eu traí uns cartiños e deños. E ainda non cheguei eu cos cartiños, se marchou o meu tío Sindo aí polo monte para arriba, dereito ao curro, e do curro Tui a Portugal a buscarlle a penicilina para papá, e salvamos. E salvouse, todo ben, non? Saliu todo ben. Naquela morría moitísima xente. E saliu todo ben, salvouse todo ben, non? Curouse todo ben. Sí, home. Morreu con 80 anos. Ti de pequena, a comunión como era aquí en... Facíades tamén os felpudos, as alfombras de flores? Non había nada disso. Non se facía naquela época? Non había alfombra. Nada, pero fixéchela. Non facía, a comunión sí. Comunión facíala. Ese día comíades algo especial. Mi madriña, como a maestra estaba ao lado da iglesia, levaba moitas veces as nenos todos á iglesia. Algúns rezaron, bueno, a visitar unha visita ao Santísimo, pero eu, como xa estaba no adro, eu iba para o adro, porque dáballe recreos pequenos da primeira, bueno, aos nenos e salías a xogar con eles. Entón eu xogaba con un chisco, como eles andaban a gatas. Si meu irmán, eu tuve un irmán o máis novo de todos eles, dos 4 veces, que despois a Celita foi cando eu tiña 13 anos, cando naceu ela, e o máis novo, eu puño no chan, e coitadiña andaba a gatas por riba daquelas pedras do adro, e tiña aquí andaba co arrasto, e tiña isto de Urusá, que xa era como se fora un pez. Meu irmán, meu fillo. Ese día comestes algo especial, cando era a túa comunión, a primeira comunión? Bueno, de que iso nada. Eu un vestidiño sería de percal, entón ese tal tiña unhas pintiñas, nin blanco, nin nada, e despois non sei que me prestaría un rosariño ou, bueno, algo que na má levaba, e nada máis, nada, e uns zapatiños e fora. A confirmación facía dela? A confirmación fixámola tamén, pero cando fixen a confirmación tiña aí unha foto. Sí? Sí, que hai mulleres xa de 20 e tantos anos. E eu era unha rapariguita de 11, por aí. Sí? Sí. E outros... Por que tan xoven? E outros máis novos. Porque non viña o bispo máis da cara ao mellor de 10 en 10 anos. Entón, cando viña, tiña que xuntar os de 10 cos de 20. O sea, eran grandes e pequenos. Cal é o fin da confirmación? Que?
Para que sirve a confirmación? Sirve porque vais ao Espírito Santo. Entonces aí podes recibir ti o don do Espírito Santo. Que é o que che van aos curas. Sí, non? Entón a comunión que diferencia entre A ti confirmamos. que diferencia entre comunión e confirmación? Que tempo? Que diferencia hai? Home, da primeira comunión, vas a comunión, tens despois para a confirmación. Eu fixen as dúas, pero non me acordo. Por iso, para a comunión sabía, eu sabía o catecismo todo, porque como era todo cantado, eu ali aprendi o catecismo todo por Adrianciño. Eu sabía o catecismo, todo. Xa. Sí. Empezando polo principio, como era todo cantado, todos os mandamientos da Santa Madre Iglesia, da lei de Dios, de todos os sacramentos, benaventuranzas, todo, eu sabía todo. A cara religión, todo. Todo porque ali era cantado, todo. E cal era o cura que os daba de comer, que os daba conservas? Ese era da José María. O brazo gitano, non? Despois marchou para Sabarís. E acabouse a comida, non? Despois marchou para Nigrán. E Nigrán foi onde se jubilou. Sí. Pero fixaron as bodas de ouro e todo en Nigrán. Que foron as bodas de ouro dele. Pero ese sí, ese. Ese veu para aquí no viño. Era de Rosal. Ele era do Rosal. Viu para aquí. E traía unha criada portuguesa. Entonces era moi... Para comer era moi delicadiño. Non comía calquera cousa. Entonces ela sempre protestaba a criada. Para que quer? Mais para que quer? Que lle faga iso, se non come. Mais como decía, los hijos de Encarnación, ya, si no lo como yo, lo comen ellos. No te preocupes, que no se va a tirar con ella. Eso ya un empanada. El que dice, a mí me dejas aquí un trocito, el otro se lo das ahí a los niños de Encarnación. Sí. Que en paz descansen todos. Sí, señor. E volvendo ás festas. As festas estaban ben hasta que terminaban sempre en drama, non? Iso eran as de San Roque, aquí en Honda non. As de San Roque que pasaba? Porque as de San Roque eran festas grandes. Pero que pasaban as de San Roque? As festas de San Roque, pues, sempre había unha banda de música, porque entón ali había unha banda de música, non había máis que unha banda de música. Xa. Pero entonces viñan aí de Vincios, Valladares, e o deles era despois, ao mirar que había moita xente na festa, que estaba o torreiro cheo, armaban unha pelea, ahora nos iba á festa. E se puñanse a pelear, e aí que pasaba? A pelear, viña a Guardia Civil, e acababas a festa porque a xente escapaba. Pero iso... Pero iso... Iso era o final da festa, entendo. E os de Morgadán non peleaban. Os de Morgadán non defendían o territorio. Os de Morgadán non foron peleadores. Non? Había algún da taberna, despois de beber, algúns peleaban. Tamén había unha pelea nas tabernas. E a ti gustaba ver as peleas ou non? A mí nadiña. Non? Que facías ti cando había pelea? Home, eu escapaba porque eu tinha medo, pero... Non animabas? Home, ti pensa que nós a diversión que tiñamos, que non tiñamos un coche para ir a unha festa, se íbamos a Mañufe, tiñamos que ir a pé, e vir a pé. Se íbamos a Vincios, tiñamos que ir a pé, e vir a pé. Claro. Se íbamos a Couso, tiñamos que ir a pé, e vir a pé. E aquí na parroquia, que tiñamos unhas festinhas, veñan estes hijos de madre, e desfacían a festa. Pero bueno, si peleaban entre eles. E despois entre eles non. Pero peleaban por pelear ou peleaban porque había temas por amor? Para terminar a festa. Pero era por mulleres ou porque... Non sei por facer porque bebían moito, non? Por acabar ca festa. Sí. Sí. Porque así terminaba a festa e marchaban contentos como a cuco. Sí? Sí, señor. E sempre terminaba con pelea. Sí. Sí, a pelea, viñan, E quen chamaba a Guardia Civil? Como se avisaba a Guardia Civil? A Guardia Civil casi sempre viña. Casi sempre estaba aí. E mentre estaba a Guardia Civil, eles non peleaban. Pero tan bruto, ao mellor empezaban a pelear, non sabes onde hai a fonte de San Roque, baixo do muro. Sí. Empezaban a vir eles uns cos outros que se arrimaban, eu non me explico. Sí, non? Eu non me explico. E os de Morgadán nunca se metían? As daqui non, os daqui nunca miren. Bueno, algúns ainda había que nunha vez tamén a Guardia Civil puseros ali contra un muro, unha familia aí, que tamén quixeron meterse no medio do lío e non se podía... Aquí non. E cando ibas a Couso, por aí tamén había peleas, non? No, aí non, teña que ser aquí en Morgadáns, que lle gustaba. Morgadáns había unhas mozas moi guapas. Antes que... En Morgadáns, aquí? Aquí. Por qué? Porque sí. Non sei polo que, pero sí. Viñan de Bayona, casáronse algúns con... Viñan os homens a buscar as mozas aquí a Morgadáns, non? Sí, señor. E de sempre foron moi guapas.
Despois, cando fomos nós, xa non éramos tan guapos. É dicir, ti as túas amigas... Eu digo eso de antes Claro. de mí. Antes de mí había unhas mulleres guapísimas. Pero- Miña tía Esther, a tía Irene de Hermida, Teresa Hermida, Chelo de Rial, Rosiña Rial. Aquí houve mulleres, Elvira, que en paz descansa, non? Bueno, todos morreron. E cando ti as túas amigas ibades ao baile, ligabades moito ou non? Non viñan rapaces de verdad. Como tiña fama morgadás de raparigas guapas, ainda viñan algúns de fora. Sí. Ainda tiñamos suerte. Sí. Nós víamos... E como era? Nós- Ti chegabas ao baile e primeiro bailabas cas túas amigas e logo viñan Sí. eles a bailar con vos? E despois viñan os mozos hasta despois do descanso. Non, Pero como era? Ti chegabas ao baile. Os primeiros bailes cas túas amigas? Cos amigas e cos amigos, con outros rapaces. Sí. E despois, cando era o descanso, Sí. daban un descansiño a orquesta, porque sempre había. Sí. Unha orquestinha pequena ou grande, Sí. sempre había. O baile. Hmm. Vai. Na festa non, na festa xa veíábamos con todos que viñan á festa. Veíábamos ali con unhas cas outras. Porque miña sogra contaba que cando ela era pequena, que non beilaban as mulleres unhas con outras. E que iban moitas veces á festa. Bailabades unhas con outras. Había o descanso e que aí xa vos viñan os homes a falar con vos, As non? paresas que tiñamos. Sí, Xa non? os conocidos. Entón, despois... E logo o segundo baile xa era co... Xa a segunda vez... Pero ti bailabas, pero se logo non che gustaba, o seguinte fin de semana, aí xa bailabas con outro? Bailaba, No? Se non nos gustaba bailar, ou non che bailaba ben, ou te encontrabas algún defecto que non... Andábanos a que non Sí? volvía. Que, Quen ligaba máis no teu grupo de amigas? Quen era a máis ligona? bueno, éramos todos, bailábamos. As que bailábamos ben... E o que funcionaba era bailar ben. Home, claro. Sí? Hombre, as que bailábamos ben... E que baile era? Era rimadito, así... Tocábase carne aí? O mismo que hai agora. O que pasa é que non bailabas solto, non? Todo era agarrado. Agarrado. Ao meu recordo, un americano que viu que bailaba a comparsita, bailaba o tango. E como eu era tan delgadiña, e me levaban pa onde quería, porque a min non é que bailar eu tan ben, pero como era moi delgadiña, levábame ben. E claro, o tango é unha cousa que non é unha cousa de bailar aí. A ti que che gustaba máis o tango? O tango a mí me encanta. Sí? Eu fui a Argentina e o meu gusto foi ir ao Río Muelle e mirar ali, hai todos os días, había uns bailes de unhas chicas ben vestidas que están bailando ali, que a xente vai mirar e dá algo para entón un acordeón ou dos acordeóns tocando ali en Argentina. Sí, claro. O tango, todo tango. Todo tango. O tango encantado. Todo tango. Este rapaz bailaba o tango, este americano. Pero claro... foi mozo teu? Pero suspendíame así para arriba. E claro, apretábate, non? Ali. Pero foi mozo teu, non? Solo bailastes. Quería ser mozo meu, pero non, porque ele marchaba para América e quería me levar para... Sí. E non. A abuela dixo que... No baile, solo estaba de xente xoven ou estaban os vosos pais tamén por ali a ver con que bailabas? Habían daqui da parte de Gondo, daqui da parte da iglesia, non iban os pais. Pero da parte daqui da cá, da parte de esa, iban todas as vellas. E por que iban as vellas? Para mirar. Non iban por buscar as fillas. Iban por mirar. A cotillear, non? A ver. Para mirar. E despois iban cunha linterna para leválas para casa. Sí. Para cuidalas, elas, sí. Eso é unha tontería. No baile podían roubarche algún bico ali ou non? Ou ali era solo bailar? Non, ali bailaba, que se daba un bico, se daba solo. Sí? Nin ali, nin na casa. Nin que che tocaran, moito cuidadiño. Que non che puxaran a man que non se podía. Entón ali como, é dicir, se ti querías un pouco de intimidade? É que non había intimidade, non se podía. Sí, pero a xente... Naquele tempo nadie tiña intimidade. O sea, abuela, pero ti, normalmente a xente xa se casaba embarazada. Algúnas sí. A maioría. A maioría se casaban embarazadas. Ti na túa casa non podías, nos bailes non podías, entón a lenda do millo, dos campos de millo era verdade, entón. Pero as túas amigas non che contaban, pois foi un campo de millo con Manolo a dar un paseo. Eu contoume unha. Sí, unha filla. E ele non se casou con ela, Iban ao campo de millo. Entonces, se querían algo de intimidade, iban ao campo de millo. Ou nos muiños. Pero se non, a mellor, foi na parte da casa, se estaba sola, se os teus pais estaban dentro, pero non, esas cousas non fai falta. E no muiño non che sona, porque eu cando fun a ver os muiños de Tui, contaban as lendas que ali nos muiños facíanse moitas parellas nos muiños. Home, claro, se querían facer... Claro, non, daquela había moito cuidado.
Sí, non? Daquela non era agora. Mira, eu tiña un novio, xa levaba un ano con ele. E a primeira vez que o pasei ben foi un día que viñamos desde o baile e eu non tiña paraguas. De onde era? De onde era? El abrigoume co paraguas del e botoume o brazo por encima do lombo. Sí. Para abrigar. Pero ningún bico che deu nun ano. Pero que ninguén a mirara, Sí? Que se miran as amigas, mi madriña querida. Pero non che dera ningún bico nun ano. Non tiñas medo. No, nun bico. No. E de onde era, mozo? Era de Peiteiros. Peiteiros. E logo tiñas outro tamén de... Eu tiña 14 anos, que? Non tiñas un mozo tamén 15 anos. de Bayona ou de por aí? Hai todo un de Nigrán que era guapísimo. Sí? Sí, aquele. E tamén conocíchelo no baile tamén. Bueno, que conocino, ainda andando pasear, mira, marchamos de paseo pola carretera adiante. Andábamos máis de tempo pola carretera, sempre pola carretera. E eles viñeron de Nigrán, por Gondomar, viñeron por Peiteiros, e encontraron-nos alá en Touteiras. E un deles que tiña un irmán aquí, casado, aquí en Borradar. Entonces viñeron, tuve aqueles amigos, eran 4. E un deles parou ao lado meu. Un deles parou ao lado meu, e empezou a falar E dixo que é ser a miña moza. Non me dixo iso. No? Nós íamos a falar todo o camiño, e despois dixendo, para domingo, onde vades? E depois para domingo, pois, andamos por aquí. Era o domingo, non? Cando se quedaba con mozo. Solo o domingo, Solo o domingo, non? cada 8 días. Sendo así, non, eu despois co meu home non, porque o meu home viera viciño, entón, claro, mira. E que facías? Que ibas a pasear por aí? Porque a tomar café non se podía, non? Non había varios. Non varios. había café nin. Non iba... O único aguardiente blanca. Pepe non te levaba a taberna a tomar un viño? ¿No? Ni me vi el tampouco. No. Non era. Nunca, claro. Entonces o domingo que iba a pasear, quedabades cos amigos, pero ti, en plan, ti quedabas cas túas amigas, e o teu mozo cos seus... Eles os amigos. Ibas por aí a dar paseo, non? Íbamos aí na Rampla, reuníamos todos aí, rapaces e raparigas, e despois marchábamos por aí, a andar por aí, a dar un paseo, e continuamos ao baile. Cando decidías que se acababa o amor? Cando xa non te gustaba? Cando se acababa o amor, cando se deixaban, porque a mellor deixaban te quedar... Como che decían? Por carta? Ai, que decían por carta. Ou non aparecían máis? Non, aparecían, xa estaba. Non, sí. E ti pasábalo moi mal, aí, de pequeno? Eu nunca pasei. A mí nunca me deixou ningún nus. Non? Deixábalos ti? Deixei no seu. Sí, é como os deixabas? Porque me cansaba deles e mandaba. E que te decías? Nada, fora. Sí? Botaba outros, estaba cando chavas. Pero tiñas un pouco de sentimentos e de cariño. Non había. Sempre mirábaste cada 8 días. Eu creo que non había. Claro, cando chegaba o domingo xa non te acordabas xa dele. non sabía ni como era. Xa. Este que tuve de Nigrán, que nos deixamos, este rapaz foi que tocoulle para Ceuta, a Mili. Entón marchaba para Ceuta. Abandonache. Eran 2 anos de Mili. E deixache. Entonces eu, 2 anos que daquilo estaba no millor, eu tiña 17 anos, 16 para 17, estabas no millor de poder a divertirte un pouco, e me saches ir ao baile, foi cando xa me a salir con teu abuelo, xa non. Xa non. Quedoume moita pena, quedoume, era moi bo chaval, moi bo. Que preferías, o baile cando eras xoven ou o baile de agora? Que? Que prefieres, o baile de antes ou o baile de agora? Eu prefería o baile de antes. Por qué? Porque se bailaba de outra maneira. A xente toda bailaba toda igual. Non andabas a saltos para aquí, nin a saltos para ali, nin a saltos para outro lado. Por qué? Entón falabas, non sabes, bailabas. Nunhas orquestas non había altavoces. Entón, claro, falabas. Podías conquistar unha persona bailando. Porque falábades. Pero a ti conquistábasete máis falando que bailando. Home, claro, claro. Se veia non falas. Claro. Home, bailabas, máis falabas. Xa. En que te fixabas ti na ali nunha persoa? Que che gustaba da persoa? Decías os dentes. Home, os dentes xa de antes? No, de que foran guapos, gustabache. Que foran personas que fosen faladoras, educadas, ¿no? que foran traballadores, porque daquela que non traballaba tamén morría a fome. Porque non podías... Fosen limpios, non? Tamén se vía, ou non? Que fosen limpios, non? Limpios, é dicir, roupa limpia, cosas así. Ai, bueno, claro, limpios. No. O aquilo había... Na casa non había nin duchas, nin bañeiras, nin nada. Levábaste nunha palancana. E non botaban colonia? Había colonia? Colonia non había. Non había? Había por botella, e ibas a comprar, comprabas, botaban unha pouquiña. E todos botabas a mesma colonia? Teu pai, tua nai, ti... Si cherábamos todos igual. Porque non nos lavábamos ningún, e todos cherábamos a mesma colonia. Sí.
Tanto cheirabas ti como cheiraba eu. Dicir que o baile cheiraba a sobaco. Non, No? ali parece que non, ainda íbamos un pouquiño limpiños. Claro, o domingo se limpiaba un Sí, pouco, ya, non? ainda nos lavábamos. Ibades a misa para mañán? Era común A ir a misa misa. todo o mundo. E a misa, mira, íbamos á misa, e na misa xa moito xente, xa se reuníamos así ao salir, xa falábamos, vamos hasta a feira. Pero era como ás 12 da mañán, non? Como antes, como agora. Sí, a mellor ás 10 da mañán ou ás 9. Ou... A Gonda, aquí a Gonda. Sí, a Honda. A Gonda. E ao mellor salí da misa e se fóramos hasta a feira, o ese día de feira, A que feira? a Gondomar, Ah. había feira. Era os domingos. O domingo, só un domingo, que cadraba o día 11 había feira. E o día 21 ou 20 había feira, o 20. E E o 29. semana sí, semana no, non? O 29 había outra vez feira. Se algún domingo que desas feiras cadraba o domingo, algún día desas feiras, Sí. entón, ao salir da misa, xa se fóramos hasta Gondomar, hasta a feira. Porque que había ali? Pois había rapaces do outro lado. Sí, non? Pero non había música en directo ali. Na feira non había gado, había vacas e ovellas. Sí? E cabras. E comida, non? Tamén habría, non? Comida nada. Non se vendía comida? Non se comía, home. Que comía? Pero na feira non se vendía No, verdura, no. nin nada. Non, no mercado, iso vai ben no mercado. Ao lunes, o mercado do lunes. Entón vos ibades a feira que falabades ca xente que había cos chavalitos Había rapaces por ali. Sí? Prendían. a botar fichas ali. Sí, Adrián, sí. A mí, claro, sempre viñan algúns que tamén non facían como a nós. Sí, non? E na feira, para mirar raparigas. O sea, Non sei, eu, e que é o que máis botas de menos entón de cando eras pequena? eu, gracias a Dios, non boto nada de menos. Eu xoguei, eu aí, como aí no adro xuntaban os rapaces todos, aos domingos. Nós íbamos para o adro e xogábamos e corríamos e íbamos ao escondite, ou xogábamos á bola, ou xogábamos ao cacho, ou como había pedras, marcábamos, e aí no adro, nós pasábamos ben. Despois, cando xa éramos así con 10 anos, 12 anos, ao domingo, mamá, ao domingo sempre quedaba era cos pequenos e me deixaba salir. Entón, ao mellor, os máis grandíos, marchábamos a buscar castañas, facíamos nós a buscar gravizos, e alá arriba no monte. Facíamos unha fogueiriña e asábamos aquelas 4 castañas. En verán non ibades a praia? Nunca foches a praia en verán? Nunca. Cando viches a praia por primeira vez entón? Eu que se engano foi a praia nin de casada nin, creo que foi despois de... Despois de casada foches a praia? Eu creo que non. Bueno, fomos mamá, 9 días, cando eu era así un pouquiño grandotiña que tiña 9 anos, como Lupita tuvera un riquetismo e dixaranlle que era a agua do mar e así. Levábamos a dar uns baños ali mismo, agora xa non hai, que hai un canizo, asunto ao castillo aquí en Bayona, que agora hai un canizo ali. Sí, sí, sí. Ali debaixo había unhas puciñas de agua moi fresquiña, non sabe, moi batidiña, e levábamos ali a bañarnos, 9 baños, íbamos no tranvía, íbamos hasta Gondomar a pé, collíamos o tranvía, O tranvía iba a estar a Ramallosa. E da Ramallosa a Bayona no outro tranvía. Entonces, porque o tranvía que iba a estar a Ramallosa seguía Panigrán hacia Vigo. Ali na Ramallosa, o de Gondomar chava a Ramallosa daba volta. Ah, vale. E outro viña de Vigo para cá, e na Ramallosa collíanos a nós para Bayona. Vale. E a xente que iba de Gondomar para Vigo, chegaba a Ramallosa e collía outro que iba para Vigo. Por Nigrán, todo por Nigrán para diante. Sí, para todo por lá para diante. Eu fui moitas veces. A Vigo no tranvía. Como era o tranvía? Os tranvías... Era un vagón solo? No, aquel xa era de 2. O de Gondomar era un solo. Era un vagón. Pero de viña de Bayona a Vigo xa eran 2 vagóns. E a ti gustaba ir no tranvía? Non sentabas ali e ibas por a orilla mar, miraba o mar. Sí, ¿no? Era unha excursión. Eu que sei. Era unha vida diferente, moi diferente. En que momento decides casarte? Querías casarme? En que momento decides que queres casarte ou que vos vais a casar? Faise pedida, como se fai ahora? É dicir, arrodillarse, iso ou non? Non, filliño, non. Como foi a túa? Non se arrodillaba nadie. E como foi? Pois ordenamos de casarnos e casámonos. Pero recordas ese día? Sí, bueno, acordas aquel día, eu que sei, recordo. Os días eu non recordo ese día. Ordenamos de casarnos e casámonos. Sí? É fora. E que organizou a boda? Quen dicen onde a Bueno, facemos? meu pai fixo a boda. Teu pai, non? Meu pai a nós fixonos unha boda moi boa. Éramos 105 personas, 105 personas. Que máis invitados por parte do teu do abuelo ou por a túa parte?
Na miña parte. A boda fixámola nós. Pero 105 invitados sería unha parte do abuelo, outra parte túa. Da parte, claro, do abuelo, máis da parte miña. Pero da miña parte faltou moitísima xente, que nós éramos moita familia. Por qué? Porque non había... Porque non tiñan con que ir á boda, non tiñan roupa, non había. Dábase diñeiro, como agora? Que se daba de regalo? Dábase diñeiro tamén naquela? Dábanche a mellor 6 platiños, dábanche unha mantelería que non chaba para esta máis, pero pequeniña, con 6 servilletiñas, dábanche unha docenilla de tazas. De ovos. De tazas. E outros, a mellor, non tiñan, non iban, non daban nada. Se non tiñas nada, non ibas. Que? Se non tiñas nada, non ibas. Nós xuntáramos, porque nós, pola familia de teu tío, de teu abuelo, a nós se xuntáramos unha che de cartos daquela. Se xuntáramos cartos, porque don José, ele, a muller e os fillos, daronos un bo regalo. Casaste vos aquí en Iglesia, sí, e a boda en Baralla. Boda en Baralla, nun salón xa para iso. A casa de Baralla, que está en Delmiro. Casa da familia, non? Era unha casa grande, limpiámola, pintámola, e ali fixamos a boda. Cal era o menú da boda? Que? Cal era o menú? O menú, cocido. Solo? Cocido, primeiro sopa. Sopa de cocido. Carneiro, e despois polo. E cocido. E despois arroz con leite. Arroz con leite e postre. Postre, arroz con leite, e despois rosca. Bueno, a rosca fixo Joaquina. Facía Joaquina do Couto, a madrilla do teu abuelo. Fixo a las roscas, e depois, pero, bueno, xa non sei. En a boda había música en directo? Que? Música en directo había? Nada? Entón? Que música? Cantabades vos? Bueno, me casámonos en xaneiro, en Sida foi noite. E para casa todo. Bueno, xa había luz eléctrica. Sí? Xa tiñamos luz eléctrica, sí. Entón non houve baile, non houve... ramo de flores había? Que? Ramo de flores? Bueno, ramo de flores, a mí regalaron un ramo moi bonito para levar eu. Pero gracias á familia de teu abuelo, que nos regalou. Iba sin ramo. Levábamos unha corneta. E non había... E aí non había... Aí xa vivías nunha casa co abuelo? Xa vivíades xuntos? Eu de dali... Non. Eu vivía con meus pais. Eu casei-me en Baralla e dali vim para aquí. O día seguinte, esa noite xa dormiches co abuelo. Dormín aquí nesta casa, sí. E aquí foi onde pasaste xa... Ni luna de miel ni luna de carabos. Non hubo luna de miel? Non hubo... seguir traballando como se non fuera a boda, va? E non os planteaste ir á República Dominicana, a Cuba, ao Caribe, por aí, nada? Ao Caribe. Non? Ao Caribe. Pues traballando igual. Eu sei que meus da iglesia, viñaron da iglesia, e tiñan un carneiro para meter para comer, os que foron os padriños, e marcharon ao monte a buscar riña, ainda para cocelo o carneiro para comer. E máis casaron. E a comida que sobrou? Comeste o día seguinte? A comida que sobrou, nos sobrou moitísima comida. Sí, no? Entón, toda a familia esa que non pudo vir, viñaron todos a comer todos os días a Baralla. O día seguinte, non? Non se tirou con nada. Non había congelador naquela época, non se podía agardar. Era no mes de xaneiro, estaba frío todo, e guardábamos na bodeja aquelas porcelanas de comida. Bueno, a mesa familia toda que non pude vir á boda porque non tiñan roupiña, nin tiñan... Estabas nerviosa na boda ou non? Non sei se estaba nerviosa, non recordo. Xa non me acordo, fillo. Xa hai moitos anos. E cando... Tuveches ao tío, como foi? Onde o tuveches? Aquí na casa? Aquí na casa. E como sabes? Como te das conta de que vas a parir? Claro, porque tes dolores. Pero non os tirías todos os días, non? Non tienes medo. No. Pero ti como sabías? Os dolores de parto, sabes ben o que é. Sí, pero non avisa o momento, dicir, avisa unhas horas antes. Avisa. Estábamos en Honda, mira, ponemos en un domingo, marcháramos en máis do abuelo, a dar un paseo hasta Honda, estábamos alá, empezamos a mí a dar, así, volvíamos a pasar, e daría un pouquinho, volvíamos a dar, e vámonos para casa, marchamos. Claro, estábamos con outros amigos, aínda que tiñamos, porque como non había onde ir, xuntábamos cos amigos que tiñamos de solteiros. A pesar por aí, non? Entón, fomos nos vindo, viñamos para casa, e ainda naceu no outro día ás 2 da tarde. E aí que avisas, a comadrona pola mañá? Que comadrona? Onde había a comadrona? Pareceste sola? Unha muller de aí de arriba, pero para aquí para baixo, sí? A muller de aí. E logo non foches ao hospital ni nada? Nada de nada, filliño, nada. No? E despois, cando foi tua noite, pouco.
Pero quen che cose o... Quen corta aí o ombligo? Ela, coseron, fixaron todo. Sí. E despois daronme un pedazo de galiña cocido e unha taza de viño con azúcar por riba. Sí. E despois dicen que non poden tomar viño as que dan leite. E eu fai dar terminar de dar arroz. Pero claro, sin comer desde o día antes hasta no outro día, ás 2 da tarde, cando nasceu ele, e mentres lavan, eu habían ser as 3, e miña nai trouxerame unha galiña, e a miña sogra cocérame un pedazo de galiña, e eu trouxeme aquele pedazo de galiña cocido, unha taza de viño quente con azúcar, mandeño por riba e aquela galiña, que den como un peixe aí. E logo, cantos días despois tardas en registrar? Despois xa o malo, mira, eu terminei de dar a luz, e comín esa comida, e eu quedei como para marchar para a vila. Eu quedei perfectamente, era nova, e pasei no mal para dar a luz, pero despois facían estar 8 días na cama. Cando vais a levantarte non tiñas ganas de salir da cama. Xa estabas acostumbrada ali 8 días, ali na cama. Claro, estabas co teu fillo, non? Esos 8 días co fillo dándolle peito, non? Claro, na cama, pequeno ali, e ti 8 días había que estar na cama. Sí. E despois ainda na casa tamén sin salir. Algúnas. Outra aí Carme, bueno, aí a miña veciña terminaba de dar a luz e iba, xa marchaba a matar a galiña e decía que quería comer. E logo, cando ibas a registrar a tua filla ou teu fillo? Xa tiñan que ir no outro día ou así. Sí? Pero non ibas ti. Que a min por non me registrar meu pai no día que nacín, eu nacín o 19 de maio, tuve que por o 21 de maio. Agora estou o 21 de maio, pero eu nacer nacín o 19. Sí? Claro. Pero como non pudo ir aquel día, despois cando foi, tuvo que dicir que nacera no 21. Xa. E os fillos se levábanse ao médico para revisar que estuveran ben ou pa diante? Home, que va, non se levaban a nada. A ti sí, a ti levaban. Home, a min sí, normal, pero que eran outros tempos. Sí, tiñes que conocerlos todos. Ai, Dios, moito recorrente. E a tua nai dicía, mira, aquel que vou, a la marchaba. Ai, aquel hai unha lá, a la marchaba. Vamos, que todo que non levastes as teus fillos, logo levaron a min. Non, os meus fillos non, don José. Acórdame tua nai, que tua nai tiñalle moito medo ás indicións. Era pequena e tiña moitas... Pero entón puñas inyeccións aos nenos pequenos? Tiña mídulas, claro, tiñas inflamadísimas. Non podía tragar, e tiña infección. E don José dixo, hai que porche unha inyección, filliña, voucha por eu para que non che vai a doer nada. E acórdame, mira, como se fora vos, levounos para a casa del, estaban na clínica, e levounos a casa del, para porlle a inyección a tua nai. Foi mandou a por así de agachada, non sabes? Así de zumbadiña ali, non sei en que non sofá, non sei en que sería. E vai ele e vai por agua, e brin, clava a agulha clavada no piso. E tua nai di ela, anda, de que me salvei, clavou a madeira. Clavou o piso, se me clava a mí. Escapoulle co cu. Tiña que clavarlle no cu. Vai a clavar aquí no cu. Escapoulle e clavou a agulha, quedou clavada no piso. Ai. Dios mío. Calcara lle puñou a adición a tua nai. Que che vai a dicir? Cando eras unha xoven, a roupa... Había modas, ti recordas de pequena? Eu te digo que había a lanilla, había 3 clases de tela. Había a lanilla, que era unha telilla a máis barata que había. Era a lanilla. Entón facían un vestidillo, parecía un tripiño. Os vestidos dos domingos, que che facía? Había unha costureira que che facía... Había costureiras, moita cosa. Mira, aquí había todas, casa sí, casa non, cosían todas. Había moita... E ti comprabas a tela, e ti na casa facías vestidos ou non? Facía, sí. Sí. Eu tamén fui a aprender a coser e despois a celita. O que si non había, a minifalda viu despois. Non, iso foi despois. Xa era... Cando veo a minifalda, xa creo que... Ti recordas esa época? Eu recordome que eu... Era unha revolución, non? Porque tiña unha faldita plisadita e non era larga e... Primeiro todo o mundo non escapaba, pero despois xa... E a praia ibas en bikini? Ti recordas ir en bikini á praia ou non?
Eu á playa foi moi pouco. Foi moi pouco porque nós á playa non íbamos. O río, sí. Ao río íbamos con... Non tiñamos bikini, non tiñamos nada. Nós ao río levábamos, había unha brajiña vestida e levábamos unhas ás outras. Ao domingo, ao sábado. Hasta ahora o domingo un pouco lavadas. Entón íbamos ao río... Pero en inverno tamén. En inverno nada. No. Pero entón, para no verán, como aí andábamos nas festas, e así, aí detrás do iglesario do cura, como o cura tiña unha irmán, despois, cando eu era moza, o cura tiña unha irmán que tamén era mocita. Sí. Entón, aí, por detrás do iglesario, en baixo, había un sitio, un pozo que non se miraba nada, non sabes? Entón, íbamos a aquel pozo e ali levábamos jabón, e lavábamos todos, e secábamos. Era o mismo sabón po pelo, po corpo, po todo. Dame todo. Entón, ali, empezábamos a andar un pouco máis. Se non viñas da veiga, lavabas un chisco as pernas, lavaba a cara, se amasaba a festa. Sí, ¿no? Bueno, pecho una palancana. Había quen tiña unha Pero tiña. en inverno que podía esquentar auga na cociña de ferro, non? Pasearvos. Pero non había a cocina de ferro, viño. Isto estou dicindo un tripio. Un tripio eran 3 patas, así. Pero podía esquentar auga no tripio, non? Sí, E logo... e onde había que buscala aí. Sí. A veces eu estaba con meus irmáns e unha sede que me morría, ¿no? Ali na casa. E non había un vaso de agua para beber. E a fonte estaba a medio kilómetro. Por iso ahora non che gusta a auga. A fonte estaba a medio kilómetro para ir buscar un caldeiro de agua. E eu non podía co caldeiro. Eu non podía traer un. E a xente maior bebía auga? Non, non. Non era común. Bebía agua, claro que bebía. Pero era máis común beber viño. O viño pouco tiña, o que collía viño, que non collía viño, bebía agua. Claro, ibas á fonte, Sí. Pero había que ir á fonte. Había que ir á fonte. Pero tiñades todo o día para ir á fonte, non? Había xente rica que tiña un pozo. Entón metía no caldeiro. Aquí hai pozo, non? Sí. Vos bebides do pozo ali? Este pozo non é un pozo. Un pozo con arillos, é un pozo fondo. E tiña unha carrucha e sacaba agua. Para beber ou para comer, e para iso. Porque non, nós íbamos a... Había que fervela sempre. Yo sería fervida. No, da fonte no, da fonte no, porque non había... A cala non había pozos negros, ni había agua, ni mar. Ah, entón estaba ben agua. Cala agua, podía la beber nun rego. Entón, se tuveses diarrea así, porque podría ser? Eu nunca collín. Era raro, non? Pero había tifus, había xente que collía tifus. E o tifus como se curaba? Tifus curaba no con... Non sei que pastillas lle daba o médico. Había un tío, sabía o que era. Agora non me acordo. Médico tiñado aquí en Morgadáns? Médico era daqui de Morgadáns, sí. Era o médico cando había aquí. E iba a Chandivirito. Que era máis común que vos daba médico? Aspirina viu despois. No, que era o común que tomarades para dolor de cabeza, para dolor de... Non sei como se chaman, sabe teu tío as pastillas que daba. Ti recordas tomar algo de pequena? Unha pastilla para algo? Me doi má cabeza ou me doi... Eu tuve nunha ocasión que tiña anemia. El deu un jarabe que amargaba, non sei de que era. Había un que era Cerjumil. O Cerjumil non sei pa que era. O Cerjumil ese era un bote. Daba ya moita xente o Cerjumil. Pero despois había unhas pastilliñas que José Luis sabe o nombre. Pero eu non sei como se chamaba. Que as daba el, daba ya todos. Pa tifus e pa... E despois, cando veo a penicilina, el tamén se recetaba a penicilina. E logo en Nadal, ti recordas no principio, facías algún tipo de regalo en Nadal ou non? Era común que fose algún detallucho, pois que sei, uns calcetíns, algo así. Eu digo a ti que cando era pequena pedía aos reis, porque se dixían, que pedía aos reis, a mí os reis non botaron ningún caramelo. Pero xa era común de pequena que fose reis. Ningún reis. caramelo, porque miña nai tamén comprara 4 caramelos, non se creo que pero que mamá non levaba, mamá só facía traballar. Eu, mamá, teño moita pena, e recórdame moitísimo mamá. Papá pasou moi mal. Non é, mamá era a mellor muller nai, a mí nunca me pegou miña nai. Meu pai, sí, a vez que lle rompí un paraguas, se non me meto debaixo a cama, matábame. Porque a casa era pequerricha, tropecén, caín, e partiño a varilla o paraguas. E ele saca o seu cinto, que tiña un cinto da guerra, con a chapa de cagalla, se non me meto debaixo a cama. Pero eu, cando miraba que se enfadaba, eu se largaba por ir para fora, a mí, nunca me pegaron. Sí. Papá. E mamá traballaba no campo? Mamá marchaba para o campo porque mamá tiña que traballar para as veigas, aunque papá lle mandaba un xornaleiro, ao mellor mandaba un xornaleiro, pero tiña que ir mamá con el. Sí. Non sabía ni onde era a veiga.
E tiña que ir a apañar erva para os bois que tiña dos bois, mentre eu non fui grande, o meu irmán, que fomos para apañar, tiña que ir a ela. E marchaba a mañan cedo, ela levantábase e se marchaba. E a mellor dixeme a mí, mira, dalle aos pequenos. Vale, entonces, cando Entón, chegaba a Navidad... A pena máis grande que teño, que iso me fai chorar a calcara momento que eu penso, é cando nós nos agarrábamos a ela e lle pedíamos pan. Ti sabes que tristeza é non ter unha codia para darlle a un fillo, unha codia de pan, un chisco de pan, e que os fillos che pidan pan. Iso ten que ser para unha nai, como era a miña nai, porque non era unha nai mala, era unha boa nai. Tiña que ser a tristeza máis grande do mundo. Entón, por iso me dices que en Navidad había xente que sí que tiña, nenos que sí que tiñan regalos, pero vos no. Había que sí ou non? Eu nunca mirei regalos ningún neno. Como naca ningún. O sea, nós, agora, cando viña o millo, cando viña este millo, agora había o millo, cando había as espigas, sí. Íbamos non querían que revisáramos, pero sempre viña o airo e rompía algún milleiro. Entón collíamos aquela espigiña, que aquel pelo da boneca, daquilo, e nós atábamos un trapiño pequeno, que non había nin trapos, home. Se non había trapos, ni había nada. E logo, cando se rompían, se iban po baño para limpiar o cu, non? Bueno. Eso xa era para xente rica. Xa te limpiaban con arbeiras. Está caladinho. Bueno, abuela, para ir terminando, o restaurante chino, porque nunca foches a comer a un restaurante chino? ¿Qué? Por que nunca foches a comer a un restaurante chino? Porque me da asco. ¿Pero por qué? Porque me dixeron que os colegios chinos, iso non se debe de dicir, que teñen unha granja de ratos. Esas comidas ricas todas que fan os chinos son ratoncitos, deses que crían eles. Sí. Pero ti crees que está malo o rato? Home, eu saco co asco que me dan, xa nin quero nin velo. Pero vos de pequenos non comíades cans, gatos ou algo así? Non, nunca? Nunca can ni gato. Non nin rato, nin... Pero habría xente que os comería. Ai, non sei, eu non sei. Eu nunca comí iso. Nós comíamos, había moito peixe. Mira, troitas había no río que as collías a man. Sí? E non as comíamos. Por qué? Porque non as queríamos. Non sei polo que, non nos mirabas comer na casa. Na casa non nos comían ti tampouco. E había xente... O mellor era o pan, non? O pan e o caldo, o cocido. Cocido de pan. O caldo e pan. Era máis rico. Peixe, fanecas, ou xovas, ou xiraliños, ou xiralo grandes. Si, eso sí, comíamos. Calcara peixe. Pero a truita e o anguiacho, nada. E o anguiacho sabíamos no río, grandes. E non nos comíamos. Que son como a congres. O sea. Anguiachos son como algumas anguilas. Xa. Que son carísimas agora. Cada compra. Bueno, entón nada, non había regalos. Unha pena, Que regalos, nin regalos. Eu nunca tuve un regalo. O domingo comíades algo especial xa despois ou nada? Era todos os días o mismo? E o domingo comíamos tamén o que podíamos tamén. Pero bueno, nós queríamos ben. Non pasamos fome pasamos que non queríamos pan e non tiñamos. Pero pasámonos moi ben porque éramos moitos rapaces ali todos xuntos, moitos veciños, e con todos con 5 ou 6 fillos, non? Entón éramos moitos rapaces. Sempre había algunha maldad que facer, non? Había para xogar, xogábamos a pateiro con eles, os rapaces, aprendíamos de todo. A trompa, os pateiros, e non peleabades entre vos? A veces o mesmo. Sí? Sabes por que peleábamos? Por dar a perrusa no carnaval. Que iso? Por dar a perrusa no carnaval a mí. Discutí unha vez con un, porque lle pedín, porque non me deixaban salir da casa. Eu quería ir a casa de miñas primas. Entón eu pedí a mamá, deixa-me ir estou a barrer. Vanche dar perrusa, vanche manchar o vestido. Que cada cinza, non? Da fogo, do fogo. Ferrusa. Sí, ferrusa, claro. Sí. E tiraban ya entre uns e outros. Non, tiraban nas mans e ferrusaban a cara. Xa. Claro, non podían manchar. Entón eu pediñe, dixe, mira, non me deades daime outro día. Pero non me deades, que mamá non me deixaba vir ao barreiro, e pediñe, e dixe, que me mellor que me daba desperrosa. E vai un chulo, e vai me dar a perrosa. Levaba unha pedra na man, abriña a cabeza. Sí? Sí, señor. Por darche con ferrusa? Por darme a ferrusa.
Pero igual é que lle Os gustaba. outros non. Os outros quedáronse todos quietos. Pero ti non pensas que igual é que igual lle gustabas, era unha forma de chamar a tua atención? Tamén chupou. Sí? Sí, mas o que a cabeza aberta van o saco e lo medio. E acabaron xa Eu despois... levaba unha pedra na man. Así, Xa. na man. Pero dije, pedíalle, por favor, que me deixaran, que non me daran perros. Porque levaba o vestidiño novo e non vio. E ti celebrabas a pedra por si acaso, Pero a non? pedra levaba na man. Cargada. Eu dicho porque fai sin vergüenza. Porque os outros non me deron a él para darme, Papá, para marcharon todos atrás dele, a chorrear no sangue. Sí? Se sabes ao darlle aquí, abriña aquí, caía o sangue. Pero eras moi chunga, entonces, Pero non- ti, non? Pero nunca máis. Eras moi chunga. Era chunca. Home, eu quería ir ao Barreiro. Levaba todo o día na casa, un domingo. E por culpa da ferrusa non te deixaban salir E ao chegar a casa, que pasou? Non pasou nada. Ah, pues solo era na cara. Non na cara, pero... E contaste se a chegar a casa casi reventa Iba a un. dicir, bajado. Sí? Así nada. Despois, mamá, eso, papel. Escuto, aí, a cabeza vendada aí. Sí. Cuidado, Aí. Non sabía eu que foras tan peligrosa. Eu pedille. Primeiro pedí. Nunca me quixeron obedecer. Pues nada, abuela, Dime. hasta aquí estas historias. Outro día contarme máis. Outro día contarme máis. Quedámonos con que eras moi chunga de pequeno. Se metían contigo, Ai, sí. leña. Sí, filliño. Home, eu pido, ti si pides unha cousa. Como fixaron todo. Claro. Por que me vai el de choro? Se me de choro. Claro. Se te di plata ou Chou plomo. chulo tamén. Claro. Mas Pues nada. como... Pues nada. ¿Quieres decir algo antes de terminar? No, ainda vive. Está na Ainda América. vive? Está Sí. na América. Pero cada vez que viña, o que foi alá... E de feito ainda ten a cicatriz marcada, se lle ves, sí, de recuerdo. Estaba para comer, invitou a comer. Sí. Na casa dele, en Montevideo. Sí. Eu fui a comer varias veces con él. Con eles, con E ti logo marchou para Montevideo, escapando de ti, claro. Sí. Escapou para Montevideo escapando de ti. Non, rapaz. Non foi máis grande, mas foi. Pero vámonos ben sempre, pero a marca quedoulle. Xa. E sabe ben porque foi. Bueno, iso, quero decir algo para terminar? Pois nada, quero Ahora que vas a facer? decir que nunca vuelva, que no vuelvan a esos tiempos más. E ahora que vas a facer? Ahora que vas a facer? Agora? A ver a tele un pouco. Ahora Ou vas a xogar cartas? Non, Non toca, xa non toca. son as 5, non? As 5:15, sí. Ai, pois entonces. Pois nada, ainda che dá tempo ir ali a xogar unhas cartas. Vou mirar unha serie que miro que me gusta. Unha serie de... En la tele. Pois nada, listo. Venga, Vale. hasta outra. Pois mira, hai que pedir a Dios que non volva máis ese tempo. Iso. Porque eu estuve mirando, Nunca máis. estuve vendo o domingo, creo que foi, na segunda, que botan de guerra ainda daqui, de cando foi de Hitler, bueno, Guerra de? aquí de España, A Guerra Civil. de Hitler, cando foi a... Hitler. Sí. Hitler. Segunda Guerra Mundial, sí. Cando metía aqueles todos ali, que os morrían a famiña, ali todos a morrer. Ti pensas que iso que é bonito? Sí. Porque agora no que tempo que vivimos a estas guerras. E ainda de chegar aquí. Ojalá nunca. O sea, bueno, hasta aquí, camiña boa.